licenciado en Humanismo e diplomado en Traballo Social. Un traballo que leva desenvolvendo desde hai 25 anos no Concello de Friol. Ademais de eso, ten participado en proxectos internacionais de cooperación ten ido viaxado por países como Cuba, como Brasil ou como Mozambique. Pero hoxe estamos aquí para coñecerlo un pouco mellor e saber máis da súa faceta literaria como escritor. Adianto vos que leva máis de 15 anos xa escribindo, empezou alá polo 2009, colaborando con distintos xornais, escribindo artigos, tanto do seu sector como de outras cousas, non? Na actualidade sigue sendo comunista. De feito, no ano 2017 publicaches o primeiro libro que recollía todos os artigos que escribieras ata o momento, que vai de 100 artigos, non? Cando escribí o artigo número 100, decidí recopilaros en formato libro e chameille en 50.000 palabras. Cada artigo máis ou menos tiña 500 palabras, multiplicamos por 100, pois dá 50.000, non? O título original, pero moi acertado que... Sí, a verdade é que foi unha moi boa idea, decir, unha cousa a copiar, con moitas persoas que escriben así artigos, non? Bueno, pero o libro que presenta hoxe aquí é A Marcha de Anxo, a súa primeira novela, fíxoa en galego no ano 2020, no ano da pandemia. E, bueno, para comezar coa presentación de hoxe, quería preguntarche, Pablo, como comezou a tua relación ca escritura? Que foi o que te inspirou para escribir os teus primeiros textos? Bueno, sempre digo que se me dá mellor escribir que falar. Non sei se é certo ou non, pero bueno, sempre digo eso. A ver, eu sempre me gustou escribir, o que pasa que me faltaba dar ese paso, non? Chegou unha oportunidade no xornal Terra Chaxa, que é un xornal da Terra Cha, que se edita mensualmente. Tamén se edita ahora un que se chama Lugo Xa, que é a mesma edición, e aquí tamén. Pois eu, como dicías ti, levo colaborando xa de 15 anos, e foi a raíz de aí, pois, bueno, como me seguín aficionando, e ao final participei nun proxecto literario da Asociación Lucense de Esclerosis Múltiple, que o capitaneaba un traballador social que se chama Alejandro Robledillo, que é escritor tamén, era amigo meu, e aí participamos varias persoas que nos gustaba escribir, pero que nunca nos decidíramos a dar ese salto, e foi a raíz de participar nese proxecto literario que nos empezamos a presentar a concursos, e sorprendentemente ganamos algún que outro premio, entonces tamén nos serviu de estímulo para seguir progresando, e no meu caso decidir a lanzarme a publicar unha novela curta, e outros compañeros e compañeras, algúns deles coa enfermidade de esclerosis múltiple, pois tamén fixeron o mesmo, e atesoramos varias publicacións e varios reconhecimentos. Entonces, como influiu a tua experiencia como traballador social nos temas que abordas nas tuas obras? Bueno, en todos notase, porque é evidente, a deformación profesional. Eu aquí na Marcha de Anxo tiña aí uns textos que fixen despois, eran uns personaxes, unhas historias un pouco individuais. O que fixen foi, pois, un pouco, como se di en castellano, no castellano de Castilla, hilvanar, unilas desde o principio ata o final, non? Entonces, cando acabei o libro, eu deime conta e digo, como se nota que o escribiu un traballador social. E non pretendía eso, sinceramente non o pretendía, pero aquí aparecen a terceira idade e a soidade, aparecen as demencias, aparece a violencia contra a muller, o abuso de poder, o caciquismo, a diversidade sexual, a inmigración. Aparecen uns temas, incluso protección de menores, o que outra vez, todos os días resulta que, non sei se consciente ou inconscientemente, plasmei no libro. Entonces, esta obra túa literaria, que é o que tamén te levou a escribila? Que antes tiñas, tú querías contar o que te pasaba no traballo, querías a diario? Non, tampouco, que va. Era a idea dunha historia dun neno que marcha, un neno que vive nunha
vila galega actual, pode vivir en calquera vila galega, nas aforas dunha vila. É o último domingo de agosto, antes de ser noite, el mañá pola mañá coa familia van marchar. Entonces, o neno sale dar unha volta en bicicleta nese kilómetro que era o seu mundo. Empeza a recordar historias, personaxes, situacións que el viviu nos seus 9 anos. Entonces vais encontrando, aquí vive a nosa vecina, aquí é a feira, aquí é o campo de fútbol, entonces el vai recordando. E todo isto que acabo de decir, todos estes personaxes desde o punto de vista dun neno de 9 anos, que foi igual o máis difícil e o que máis me costou, de transmitir a visión dun neno de 9 anos. Sobre todo en temas tan complexos como, por exemplo, a violencia de xénero ou a soledade na terceira idade. Claro, que un neno de 9 anos se ve contando estas cousas non é frecuente. Sí, pero este neno, a mãe traballa nun supermercado, o pai teletraballa desde a casa e fai cousas raras no ordenador e despois en manitas. Entón, a casa de seu pai ve unha señora que é a vecina, ele as notas necrolóxicas os domingos, teñas que ler desde o luns ao domingo, aniversarios incluídos. Ao lado hai un señor que non fala porque é sordo mudo, entón tamén conta como é a situación con ese señor. Detrás da súa casa viven dúas rapazas que están xuntas, teñen o pelo corto, que lles chaman dunha forma rara. Entón, ele quere saber por que lles chaman así, súa mãe explícalo. Claro, é un pequeno curioso, que non abondan agora hoxe en día moito, pero algo sin la queda. É transmitir todo eso. Ele recorda un episodio que houve de abuso de poder contra a súa familia. En este libro atópase toda esa información. Exacto. Moi ben, pois... hai coñeces alguna persoa da tua contorna como parte deste libro? Mira, cando empecé o libro a vendelo, unha compañera mía xa me chamou automáticamente para decirme: oye, fulano de tal é fulano. No, que va, é seguro. A ver, calquera que lea o libro, a maioría dos personaxes son claramente identificables, porque en todos os lugares hai un individuo, un home, unha muller destas características, en todos os lugares ha habido este home. Entón, os personaxes son claramente identificables moi peculiares, son os personaxes pintorescos que os ten en todos os lados. Entón, eu delles vida e transmitilo desde os ollos dun neno de 9 anos. De todas maneiras, o tema, aquí falase de todo isto, de migración, de discapacidades, de marginalidade, da soidade, da demencia, de nenos que non teñen protección, de que están separados, pero o tema principal é o desacougo que produce cando alguén ten que deixar o conocido, cando alguén ten que marchar. O desacougo que produce para os que marchan, pero tamén para os que quedan. Quen lle vai ler as notas necrolóxicas a esa señora? Quen lle vai dar as cervexas o día de feira a ese jetas que ven á casa de papá mentre a mamá está no supermercado? Quen lle vai dar as cervexas? Ese é o principal que se queda. Quita moito a lectura, desde logo, o que nos contas. A mí me parece que non me vai a hablar moito sin ler. De eso se trata. Bueno, sobre outros proxectos, falamos sobre outros proxectos, porque no ano 2022, recentemente, escribiches o seu segundo libro. Eso foi un diario dunha viaxe que fixera por Israel no ano 2010. Entón, eu daquela, cando as redes sociais non eran o que son hoxe, eu fixera como un blog, e esta vez o que fixen foi novelar, foi un diario da viaxe. Desde que salín de Galicia hasta que volvín de volta. Estes 12 días. E como foi trasladar a experiencia persoal ao papel? Hubo retos especiais? Non, era simplemente un pouco contar cal foi a miña experiencia. Cando se viaxa, eu que participei en proxectos de cooperación internacional, como ti dixeches,
hai que deixar os prexuizos na casa e hai que ir coa mente moi aberta, recoller todo, empaparte de todo, que como me gusta a mí viaxar, non só ir a un resort e tirarte na tumbona ao lado da piscina e tomarte as Coca-Colas, non? Contacto coa xente, falar, pasarte horas, observar. A mí quedou ese debe de, cando participei neses proxectos de cooperación, non escribir algo máis sobre ele. Porque xa foi hai tempo, xa pasou aí bastante tempo. Además, esas escribes sempre queda. É moi importante recoller. Mira que sempre fago notas de Dios e todo, hasta o que gasto. Eso é unha manía que teño, pero puiden escribir moito máis de... Sempre se pode decir moito. Porque foron experiencias moi interesantes e moi... a mí que me marcaron como profesor, pues a nivel profesional e personal. Ademais das novelas, como dixemos antes, tes tamén varios premios en relatos curtos e artigos. Que diferencia atopas en escribir novelas a relatos curtos? Mira, Rocío, xa escribir un artigo de 500 palabras que che leva toda unha tarde e ao día seguinte, antes de enviarlo, repásalo, que ves os gazapos, envíalo, e despois resulta que ainda che quedou algo que vai mal. É dicir, un simple artigo de 400, 500, 700 palabras que che dura toda unha tarde, un relato curto que xa son igual 4.000, xa che leva bastante máis, e xa unha novelina, por moi corta que seña, aí xa te tens que poner horas e horas, e darlle moito á imaginación, e volver outra vez, e de novo. E claro, o salto é considerable. A diferencia é considerable, escribir un artigo ou un relato a unha novela. E que con quen la publicaches? Prima autoedición ou publicou esa... Pois Alejandro Robledillo, que era o traballador social de Alucén, que é escritor e editor ao mesmo tempo, e foi a través de que a publiquei. Para que tamén a eles? Sí, sí. Bueno, pois falabas antes de que para participares en proxectos como en creativa da Asociación Lucense de Esclerose Múltiple Alucén. Que importancia ten este tipo de iniciativas na túa carreira? É que aí foi o trampolín, aí foi o punto de onde eu pasei de ter cousas no caixón a dar ese salto. O noso profesor, Alejandro, convidábanos a presentarnos a concursos. Eu sí me tiña presentado algún como articulista, pero nunca ganara nada. E de repente empezamos a presentar a os que participamos aquí. E a mí, pues, e a outros compañeros, empezamos a ganar algún que outro premio. De 500, de 600 euros, que claro, eso daba hecho un subidón no momento. Ademais, premios, por exemplo, o que é do Concello de Paradela, o premio Oreste Rodríguez, que son concursos o que multitude de traballos no momento que te chaman e que din que o teu texto foi seleccionado como ganador, e ostras, pues igual hasta non foi tan mal. E bueno, pues foi un aliciente para lanzarte a outros proxectos. Os proxectos que tes en mente? Algún tema de historia que queres explorar? No de historia que queres explorar? Un tema que tes explorar? Bueno, este ano 2025 estou coa traducción ao español, está en galego, por suposto, que tiña que ser ao principio. Vou a traducir a lengua española, porque tamén cabe a posibilidade de traducir a euskera, e quero aproveitar eso. E outra, bueno, teño unha novela tamén relacionada co traballo social, onde vai ser unha novela desde a miña óptica, en primeira persoa, onde tamén contarei, falarei de personaxes, de historias, de situacións que eu máis ou menos viví. E a idea era escribir a lingua española porque quería vendela en todo o territorio español, sobre todo con destino a compañeros, traballadores sociais, pero bueno, a publicar nos dos idiomas, porque eu sentía que me estaba como traición se non a escribía en galego, faltaba algo.
Entonces, en español está feita e ahora estou traducindo a galego e publicareina, pero nos dous libros. Non se pode dar. O título tiño e desde o primeiro momento, pois, o sorriso cómplice do traballo social, la sorpresa cómplice do traballo social. A vida son 3 días, unha pasámola dormindo, outra pasámola enfurruñados, pero a terceira hai que sorrir. Entonces, nosotros que nos servicios sociais temos que afrontar situacións difíciles de xente que ven, que se senta frente nosa, que nos transmite pois, un problema, unha dificultade, e nos non podemos estar enfurruñados porque non nos encendeu a lavadora onte, ou porque perdeu Barcelona, ou porque chove e a mí non estamos só. Entonces temos que, a unha muller que che ven dicindo que maltrata o marido, ou un señor que ten libre con súa mãe que acaba de dar un ictus, e temos que solucionar, non podemos estar coas nosas tonterías. Entonces, é un toque de optimismo. É o que pretendo transmitir. Porque son optimista. Bueno, pues ahora que xa conocemos un pouco máis sobre Pablo Reina, e a toda hora, quero abrir un pequeno espazo entre vós para que falades, podades facer as preguntas que consideredes sobre a súa trayectoria, sobre o libro que nos presenta hoxe, sobre a marcha de Anxo, ou calquer tipo de reflexión que vos poida surxir. Lembrade que non hai preguntas pequenas ou pouco importantes, todas as preguntas son igual. Calquera pensamento ou dúbida pode ser unha boa oportunidade para descubrir algo novo sobre Pablo. Así que... Quizás fa tempo de escribir o que ha pasado en otras ocasiones de los viajes y todo eso, puede también recopilar toda la historia y todo. Todavía está miles fiesta. de historias que contar. Con ese trabajo, cualquier cantidad. A ver, historias, claro que tes calquera compañeiro meu, traballador social, ten material para escribir todo o que queiras e máis. Pero escribir, a mí, dime así, compañeros, para vacilar, escribe calquera. É certo, non me parece mal. Pero tamén fala calquera, pero non todo o mundo convence. Entón, escribe calquera, pois ponte ti. O cando me daba un premio, decía, había que ver que era o xurado. Pero era para vacilarme, para enfadar. Digo, bueno, pois preséntate ti, escribes, preséntate, e despois igual tamén ganas, independentemente do xurado, Entón, ese tipo de comentarios non me parece mal, porque é certo, claro que escribe calquera, eu a veces leo un libro... No digo de que escriba cualquiera, sino que teniendo el don de saber escribir y poder contar todas las historias que conoce, eso es maravilloso. Pero estaríamos varias vidas. Sí. Eso é un traballo tamén, escribir que escribes nas túas horas libres, tens que ter unha situación, tens que estar na casa ti solo, tens que ter a inspiración tamén. Iba a preguntar os sacrificios para sacar isto, compatibilizando o ocio de escribir co traballo. Exactamente, son moitos, imagino. As 3 traballas, normalmente tes as tardes libres, comillado, e algún fin de semana. É que, insisto, para escribir un artigo, eu teño que mandar un artigo todos os meses, e a veces non sabes nin de que falar, a que vou falar deste libro, se hora de que falar, e despois abres o periódico, todo o mundo opina de todo o mundo escribe, todo o mundo dicta sentencia, e bueno, tamén a vou opinar eu. Esta é a miña opinión, este é o meu aporte, claro, ni máis ni menos. Pasa que el tiempo come a uno. ¿Perdón? El tiempo come a uno. El tiempo come a uno, pero el tiempo está para perderlo y para ganarlo. Perderlo. Para compartirlo. Para compartirlo. Compartirlo también. Tamén nos engrandece. Sí. Las sociales. Creo que la portada tiene una historia bonita que sería interesante que la compartas. Bueno, a xente sempre me pregunta, ti non me preguntaches, se é autobiográfico.
é que pregunta todo. Non é autobiográfico. É que me se preguntei como pregunta todo o mundo. Claro, eso sería. Claro, entón intentei como facerse a pregunta. Entonces, non é autobiográfico. Despois sale un neno en bicicleta, eu son un fan da bicicleta, son un militante da bicicleta. Pero tampouco ten que ver coa bicicleta. O neno este, que sale na portada, é un neno real, que participaba no movimento Masa Crítica en Lugo, que é un movimento que a nivel mundial que o único que fai é promover a utilización da bicicleta como medio de transporte en distancias curtas, non? Pois este neno viña sempre con súa madre, estivo vindo durante unha boa temporada. Bueno, sempre se ponía ao meu lado, era así moi amigo meu e tal, preguntaba de cousas. E dixen a súa mãe, mira, estou escribindo un libro e vai sobre eso, sobre isto, quero que o teu pequeno seña a portada, seña a foto del a portada, e accedeu, el chamase Martín, e xa hai tempo que non o vexo, este pequeno ahora terá, bueno, yo ten 15 anos xa. Esta foto xa de fixen hai anos. Non é autobiográfico, ni ten nada que ver coa... Bueno, ten que ver coa bicicleta, que o neno sale a dar un golpe en bicicleta, empeza a recordar e empeza a contar. E as fotos de atrás, as ilustracións? As ilustracións foron feitas por unha ilustradora, por Paula Fernández, que é unha rapaza profesora, licenciada en Belas Artes, que, bueno, pues eu dixenlle cal era a novela, cal era o obxecto, cal ser como eran os personaxes, e fixome 3 ou 4 ilustracións moi bonitas e, bueno, que son tal cual os personaxes que eu quería. Sí, perfecto. Fixome de maravilla. Para rematar, que che gustaría por entonces de levarse contigo despois de ler a Marcha de Anxo ou calquera das túas obras? Con que se... Mira, eu quero decir, unha das cousas que máis satisfacción me dá, evidentemente, cando non escribe algo que despois que lea, non? Eu que levo colaborando neste xornal Terra Chaxa, é un xornal que se edita en formato papel, que leva varios anos xa, cerca de 20 anos, que o reparten polos bares, que o reparten nos concellos, nas farmacias, da Terra Cha, e, bueno, pues aquí tamén o hai, e logo... Hai o da comarca de Lemos. Na comarca de Lemos. E, bueno, pues, para mí é unha satisfacción que calquera, pues, incluso vecinos teus que te escribes no Terra Cha. Pues sí, vale. Te gusta que te digan, claro que sí, porque todos temos un noso ego. E da Marcha de Anxo, para mí unha das maiores satisfaccións é, bueno, pues, toda a familia que un ten, que no meu caso a inmensa maioría están fora de Galicia, sobre todo no País Vasco, no entorno de Bilbao, primos que son fillos de galegos, non falan galego, pero si o entenden porque na casa falábase galego. E viñan no Bravo de Galicia e falábase galego, entonces non falan galego, pero si o entenden. E a maioría deles leron e casi o entenden de todo. Incluso 2 tíos casados con miñas 2 tías, castellanos os dous, que non falan galego, non entenden, porque as súas mulleres alá en Bilbao falaban en galego, sobre todo cando lle reñían, eles eran capaces de entenderlo, non? E sobre todo, bueno, pues, esta familia miña pues, tamén identificaban varios personaxes con xente que directo ou indirectamente era conocida. E despois eu tamén, como traballador social, no sitio onde traballo, en Friol, pues, moita xente adquiriu un libro. Bueno, xa sei que non é moi profesional, vou decir, no? Pero que cho pida un usuario, no? Pues, que vayas facer unha visita a domicilio e que che diga na hora do señor, quero que me traigas un libro para Ángel, que xa sabes que lle morreu a muller o outro día e gusta de leer, e que un señor de 90 anos, pues, que leo o teu libro e que despois che diga, como me gustou. Ou outra señora tamén de 80 e pico de anos que me sigue nas redes sociais, que é familia, non? Que me
que siga todos os artigos e que despois comente, insisto, xa sei que non é profesional, pero bueno, é unha tremenda satisfacción, non? Como, porque eu non aspiro ni a ganar un premio, non, ni siquiera ni libro que escribo, ni muitísimo menos, en absoluto. É unha tremenda satisfacción estar aquí presentando o libro, fixen moitas presentacións, fixenas en algún colexio, fixenas en centros socioculturais, en outros concellos. Eu quero felicitarte a ti, Rocío, por a túa iniciativa de llevar a cabo unha librería, cando están pechando moitas, incluso en cidades están pechando librerías. Quero agradecer ao Concello da Póboa de Broqueo, a tía María, por a oportunidade de cederme a Casa de Cultura Olga Novo, que ten o nome de Olga, a que eu escoller en Humanidades, por certo. Así que para mí é unha satisfacción estar aquí, nunca me canso de falar da miña creación, porque eu sinto-me moi satisfeito, ainda que hai algún gazapo, que foi culpa de imprenta, hai algún gazapo por aí, eu sinto-me moi satisfeito e moi contento de partillar, de compartir o que eu tamén estou moi contento de estar acompañándote hoxe aquí neste día, sobre todo con o Concello da Póboa do Broqueo. Non podía non vir, aparte encantame a temática, encantame a tua biografía, teño ganas realmente